Boa noite a todas e a todos. Vamos dar comezo a este pleno ordinario do mes de febreiro. O primeiro punto de orden do día é a aprobación da ata do 5 de febreiro de 2026. Non sei se hai algo que obxectar a ata. Sí, ten a palabra o Partido Popular. Moi boa, sí, me imagino que sería porque non quedou ben grabado no pleno anterior e me imagino que a confusión ben dada pola similitude fonética, concretamente no punto 2, onde se fala da proposta de ditame de participación no Plan de Cooperación de Obras e Servizos. Na miña intervención decía aquí a acta: a Deputación debería gastar menos en necesidades e gastar máis en concellos pequenos. Cando realmente o que quería decir era gastar menos en cidades, gastar máis en concellos pequenos. Entón a confusión é esa, en vez de decir gastar menos en necesidades é gastar menos en cidades. Eso no se, por problemas técnicos de la grabación no se recogió y en mi grabadora no estaba o no se entendía. Por tanto, no por eso no se puso o no se entendía bien. Bueno, pois aceptar esa corrección. Se non hai nada máis, votos a favor da aprobación da ata con esa corrección. Queda aprobada por unanimidade. O segundo punto de orde do día, proposta, indicamos ratificación do decreto de 3 de marzo do 26, que é para o proxecto de facer unhas correccións sobre o convenio ese que firmamos ca Deputación para os instalacións deportivas, piscina e tribuna, e hai que modificar o título do proxecto, que é a construción e cubrición dun... Perdón, non é o tema ese. É a construción e cubrición dun parque infantil e máis corrixir un erro que na cifra que había unha diferencia de 2 céntimos, creo. Entonces, eu creo que non merece, bueno, debate. De todos modos, se alguén quere facer algunha intervención, se non temos a votación a facer estas correccións, votos a favor. Queda aprobado cas correccións esas que acabo de mencionar. O punto 3 da orden do día é a proposta de dictamen ratificación do decreto da solicitude nominativa á Deputación da Coruña para sufragar os gastos da 51ª edición da Festa Education. Trátase de facer un convenio para este ano, como se viñeron facendo estes 2 anos atrás. Entón, non sei se alguén quere facer algunha intervención sobre este punto. Pois sometemos a votación. Votos a favor. O punto 4 adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos e envases lixeiros. Non sei se Daniel, conselleiro de Medio Ambiente, quere facer Sí, unha nada, breve intervención sobre o asunto. brevemente, pois, bueno, o Concello de Arzúa adherímonos a este convenio porque é un instrumento que regula como se organiza e financia a recollida e reciclaxe dos envases domésticos. Neste caso, plástico, latas, brics e papel cartón, e que a normativa actual pois obriga a aplicar o principio de responsabilidade ampliada do produtor, que quere dicir que as empresas que poñen envases no mercado deben asumir o custo da súa xestión como residuo. Este convenio, o mecanismo, pois, para facelo efectivo en Galicia e ao adherirse ao Concello, pois podemos garantir que o servizo de recollida selectiva segue funcionando con respaldo legal máis económico, recibe compensacións económicas polos custos da recollida do tratamento
e intégrase nun sistema coordinado coa Xunta e cos sistemas colectivos. Ademais, a empresa que presta este servizo pois solicitounos por rexistro pois a adhesión porque é necesario estar dentro deste marco para poder seguir operando con normalidade e acceder ao financiamento correspondente. Nada máis. Soy Popular. Bueno, pois sometemos a votación, votos a favor, queda aprobado o punto 5, unanimidade. 1, 2, 4, 5. El 5 será el 4. O sea, el 5 viene ahora. O 4. Ahora el 5 es lo de las bases de ejecución de presupuesto. ¿Eh? El 5 es lo de las bases de ejecución de presupuesto. O punto 5 é proposta de dictamen modificación das bases de execución do Orzamento 2026, subvencións nominativas. Hai, entendo, un ditame de comisión, Sí, a proposta é agás un cambio que é dunha AMPA que antes viña prestando un servicio que agora se pretende prestar a través do Concello, pois creo que é o mismo, non sei, o ditame da comisión. sí, ahí está favorable. Entonces abrimos en turno de palabras e queren, soy alternativa, Menegal, PP. Bueno, pues metemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Partido Popular. O punto 6 da orden do día é moción do Partido Popular para a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre os bens inmobles. Ten a palabra para defender esta moción o Partido Popular. Ben, Arzúa atópase nun momento crucial para o seu desenvolvemento económico e social. Para facer crecer e asentar a poboación é imprescindible xerar unha contorna fiscal atractiva e que incentive a creación de postos de traballo e ao mesmo tempo recoñeza o esforzo dun sector primario que é de vital importancia e o principal soporte da nosa economía local. E actualmente a ordenanza de Arzúa só contempla bonificacións para cooperativas agrarias e de explotación comunitaria da terra. Con todo, outros concellos da nosa contorna, como é o caso de Melide, O Pino, Santa Comba, Santiso ou Touro, a partir dun documento anexo co que son as ordenanzas de cada un destes concellos, xa aplican bonificacións do 95% para o sector primario en xeral, actividades agrarias, gandeiras e forestais. E nós creemos que Arzúa non pode quedar atrás nesta política de apoio aos nosos produtores. Así mesmo, a creación de emprego debe ser unha prioridade absoluta. Concellos como Melide ou Santa Comba xa inclúen bonificacións polo fomento do emprego. É un plus con respecto a outra bonificación ou a vinculan a unha creación de emprego. En canto máis emprego, pois evidentemente fiscalmente esas empresas ou esos emprendedores van a recibir un beneficio fiscal maior. Implementar estas medidas permitirá non só apoiar as empresas actuais, senón tamén atraer novos investimentos que revirtan na calidade de vida dos nosos veciños. Por todo exposto, bueno, o noso grupo municipal propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo, un acordo único a iniciar o procedemento de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles, o IBI, de Arzúa, para incluir 2 novos puntos de bonificación. Polo menos é unha proposta que non facemos, que habrá que estudiar exactamente hasta onde se pode chegar, pero, bueno, nos propoñemos os seguintes. Un, que é bonificación polo fomento da actividade do sector primario, e gozarán en concreto dunha bonificación do 95% da cota íntegra do imposto aos bens inmobles nos que se desenvolva as actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario, que se sean declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias de fomento de emprego ou apoio aos sectores estratégicos que justifiquen tal declaración. Para este efecto, o Pleno da Corporación determinará a dita declaración previa solicitude do suxeito pasivo.
Bueno, aquí hai un punto, o que decía, que na nosa contorna hai 2 concellos que teñen, que é concretamente este, que é a bonificación polo fomento do emprego, é dicir, que gozarán dunha bonificación de ata o 95% da cota íntegra do imposto de bens inmobles, da natureza urbana, nos que se desenvolvan actividades económicas de carácter industrial, comercial ou de servizos que sexan declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias de fomento de emprego. A bonificación graduarase en función do número de postos de traballo creados, e aquí nos 2 concellos que mencionaba sigue un criterio diferente un do outro, pero, bueno, exixindo, de todas formas, un mínimo de creación de emprego neto e estable para a súa concesión, e corresponderá, obviamente, ao pleno a declaración de interese e a fixación da porcentaxe de bonificación. Soy? Que é unha moción un pouco, bueno, un pouco populista, totalmente. Nós aquí en Arzo, como saben todos, temos bonificacións no tema das explotacións agrarias, e sí que temos máis bonificacións e todo, pero eu creo que bueno, é un pouco estratega a diferencia que hai entre os concellos que estás nombrando, non teñen nada que ver porque hai unha diferencia moi mínima de todo. Polo tanto, nós creemos que isto é unha moción un pouco bastante populista, que, bueno, que se deixamos de recibir impostos concellos, non sei como teríamos que paliar as problemáticas que tiñamos e máis as deficiencias. Polo tanto, eu non vou votar a favor. Alternativa por Ardúa. Bueno, nós tamén vamos votar en contra por unha simple, bueno, por moitas razóns, pero resumindo, é dicir, parece que a fórmula máxica para o Partido Popular para solventar os problemas todos é sempre a rebaixa de impostos. Impostos como estes dous que tampouco van a ter grande repercusión polas áreas e sectores que afecta, pero como exalcalde teño que decir unha cousa, é dicir, e só me vou a centrar nos 12 anos que fui un alcalde, é dicir, non houbo prácticamente revisión de imposto ningún, como sempre poño o lixo, bueno, porque sempre tocou de gobernar en circunstancias complicadas, que si a crise económica, que si a pandemia, e un pouco o esforzo que se fixo dende este concello foi o mantenemento dos servicios públicos en moitos casos que se fixeron renovacións de contratos para que o mantenemento desos servicios fora mellor e sin subirlle os impostos á xente. Entón, creo que nese sentido non se pode poñer en dúbida pois ese esforzo. Eu, un pouco polo que estive mirando, tampouco hai grandes diferencias cos concellos que se poñen de exemplo, salvo unhas décimas. Unha vez que pase, pois agora a guerra de Irán e este tipo de cousas que sempre afectan a economía local, pois eu creo que un dos traballos que habrá que facer é un pouco tamén o tema dos impostos, é dicir, o lixo está aí. Pero si queremos manter uns servicios públicos que dependen do concello, pois de algunha maneira os haberá que financiar. Do BNG, vamos votar en contra tamén desta moción. Parecenos unha moción cunha claras intencións demagóxicas, simplemente para despois poder colgar nas redes, pois, se o tripartito está dividido ou se o tripartito baixou, votou en contra da baixada de impostos no noso concello. Quero recordar en plenos anteriores dos plenos próximos o Partido Popular pedíanos que recaudáramos máis. Non sei como baixando impostos se pode recaudar máis. Pero, de todos modos, digo que é unha moción demagóxica porque o Partido Popular pois non presenta, non dá cifras, dá un 95%, pásanos exemplos de varios concellos, algúns teñen a mesma carga impositiva que a nós,
e no seu conxunto estos que nos pasa 5 ou 6 concellos, hallando a media, pois Arzúa está no 4,5 e a media sería o 4,48. Quer decir que eso significaría para unha inversión de 500.000 euros, unha inversión de 500.000 euros, xa unha inversión importante, pois sería unha bonificación de 1.000 poucos euros. De todos modos, eu estuve me informando e desos concellos que nombra o Partido Popular aquí, que en Santa Comba, Santiso, Touro, Arzúa, Melide e Opino, en 3 concellos, alo menos, non houve nesta legislatura ningunha bonificación esas, entre outras cousas, porque nas bases pois gozarán dunha bonificación do 95% da cota íntegra do imposto aqueles inmobles nos que estean ubicados únicamente construcións nas que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario, que sexan declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego. Eu, sinceramente, explotacións agrogandeiras ou madeireiras que concurran en circunstancias histórico-artísticas e demais, parece unha cousa un pouco extraña. Xa digo, as cantidades son mínimas no aforro isto o único que pretendería sería bonificar aos grandes inversores, a xente máis pudiente. Outra cousa sería que se trouxera a bonificación para pequenas inversións ou para xente que quere empezar un negocio de cero e que, bueno, pues que non ten se cadra recursos. Por ese motivo, nós vamos votar en contra desta moción. Ten a palabra o Partido Popular. A idea non é nosa, senón que é petición de uns gandeiros. De feito, se non lembro mal, ten unha granxa no Pino e outra aquí en Arzúa, e sabía o que lle cobraban. Entendo que é un proxecto que non é normal, entendo que cumple os requisitos. Eu xuraría que era no Pino, igual estou equivocado, porque xa fai un mes e medio que non lo dixeron, este en concreto. Pero xa houve máis xente que non lo ten dito anteriormente, ou polo menos, se non saben de algún exemplo en concreto, saben que hai esa posibilidade na normativa de bonificarse desa forma. Eu o que non entendo é as respostas deste goberno tripartito, que sí, está dividido, non fai falta que o pregunte, nin que o diga moito, pero sí. E vexo que a disparidade de criterio tamén abonda no tripartito. Dice por un lado que é unha moción populista, que é demagoxia, bueno, aí sí que estamos de acordo, parece ser que están todos de acordo, pero decides tamén que se vai reducir a recadación. Por outro lado, está dicindo o alcalde que non, realmente que isto posto na práctica non vai ter repercusión. Inda así, a pesar de que non ten repercusión, queredes votar en contra. A pesar de que nós propoñemos esta medida para os casos nos que se dé a circunstancia se poidan beneficiar, creemos que son unha medida positiva, pode atraer algún proxecto singular, se non son os casos da gran maioría. E como dicides vos, seguramente non ten efectos sobre a recadación, pero o tema non é que se chegue a unha menor recadación de impostos, sino que a forma ou a fórmula consiste en plantexar unha oferta de servizos, e o Concello de Arzúa, o que o IBI, pode ser plantexado evidentemente como un servizo que ofrece o Concello de Arzúa para xente que daqui Arzúa ou de fora, que se queira vir a implantar con esas iniciativas e que poidan ver unha diferencia entre un concello e outro. Evidentemente, hai concellos, hai comercios que cando chega o momento das ofertas, pois o seu plantexamento de facer unha oferta non é perder cartos, senón que a veces en base a reducir os prezos, pois se incrementa o que a venta. Reducir a recadación de impostos para casos en concretos pode acabar repercutindo en que haxa un maior número de iniciativas que se queiran poñer en marcha aquí en Arzúa, e co cal o volumen total non só se reduciría, senón que se incrementaría. Non entendemos que se vote en contra, que se diga de forma repetida, pero distinta, que non vai a ter ningún efecto sobre a economía do Concello,
inda que haxa por aquí algunha voz discordante, e non entendemos que inda sen ter unha repercusión negativa no Concello non se contemple isto como unha posible bonificación. E, ademais, dicía o alcalde que non lle convence porque pode ser que a xente máis prudente se beneficie desta iniciativa. Pois hai que dicirlle ao alcalde que a xente máis prudente pois normalmente é a que contrata máis número de persoas, son os que fan as maiores inversións, e se non lle convence e quere aplicar un filtro para a xente máis prudente, pois aplique e convirta ou reforme o texto que nos presentamos para que as iniciativas máis pequenas, de autónomos, de pequeno importe, si se poidan beneficiar de alguna forma e si poida apoiarse tanto o sector primario como o sector industrial, como outro tipo de sectores, e que poida ser o Concello de Arzúa un concello pois con unha oferta de condicións atractivas frente a outros concellos. Alguén quere outra intervención? Simplemente que, simplemente puntualizar que a baixada de impostos non nos compete a un pleno municipal. En tal caso, compératelle a un gobierno. Estás, claro, bonificacións. Sí, bueno. Non, sí, pero bueno, non imos, ti estás de baixada de impostos para que se implanten empresas en Arzúa, polo tema ese todo, sabes perfectamente que non é competencia dun pleno municipal, por moitas baixas de bonificacións que teñamos nun concello, non repercute tampouco en gran medida. E o tema da baixada de impostos non nos compete a nós. Alternativa. Nada, eu só puntualizar unha cousa e preguntar outra. Eu espero que ningunha empresa deixe de invertir en Arzúa ou tal con unha diferencia de 1000 euros. É dicir, penso que terán outras consideracións en conta e non só iso. E despois, porque esta pregunta, ao mellor non ten nada que ver co que estamos tratando, pero nestes anos aprendín unha cousa, que as bolas vanse formando e se non as paras, e eu non parei algunha e despois arrepentime, pois fan bastante mal. Entón, quero parar xa en seco. En que notas que o goberno está dividido? Pero é que vamos a ver, a opinión podémola ter distinta. É que para min eso é enriquecedor. De feito, mira, traballei nun colexio concertado e militei no BNG e para min eso foi unha experiencia que me enriqueceu persoalmente. O problema é cando eres demasiado endogámico e non sales dun círculo. Entón, que haxa tres formacións políticas que estén formando un goberno, a veces temos opinións distintas, afortunadamente. O importante é poñelas en común e saber ceder unhas veces uns e outras veces outros. Ou chegar a acordos. Para min eso enriquece. O que non enriquece é, moitas veces, as maiorías absolutas durante anos e anos e anos, que xa sabemos en que acaba iso. Tamén quero aclarar isto porque un dos meus obxectivos nesta legislatura é precisamente demostrar que se pode gobernar así sin facer moito aspavento público, nin dar moito que falar cara fora. Bueno, quero aclararlo para que non sea grande a bola. E non lle dei, non sei, sí, bueno, pensei que non quedara. Bueno, nada, eu moi brevemente quero dicir primeiro, en primeiro lugar, que na moción do Partido Popular non dá ningún tipo de datos. É unha moción xenérica, creo que o recoñeceu vostedes, supóñome que o presentarán en todos os concellos, que lle mandan de arriba, que non son moi disciplinados, pois así o fan, moi xenérica de todo, non dá ningún tipo de datos, nin de... Estou falando, por favor, señor Rivadulla, nós non interrompimos. Non interrompimos. Cando acabe eu, doulle a palabra e vostede
fale o que queira, que creo que nunca lle cortei a palabra só unha vez. E entón, decía José Luís, nunha explotación que estiven facendo bastantes cálculos en base a algunhas licencias que se estuveron dando, e estou falando 500, 600 mil euros, que non é unha inversión pequena, pois, como vostede calcule, botelle o cálculo e, como decía José Luís, non creo que unha empresa, unha gandeiría, unha madeireira que veña a facer ao noso concello unha inversión de 600.000 euros por 700, 800 ou 1.000 euros deixe de invertir en Arzúa. E, por outra parte, pois, como se adiantou tamén anteriormente, nós levamos esta legislatura, pero non só esta, legislaturas anteriores sin subir ningún tipo de impostos. E recórdolle que nesta legislatura a maioría dos concellos do Partido Popular, cando menos o imposto do lixo, que tivemos que asumir a suba de Sogama, e nós estamos asumindo entre todos os contribuintes do noso concello, e o Concello de Arzúa non fixemos ningún tipo de subida neste tempo. Ten a palabra o Partido Popular. Simplemente dicir unha cousa, que esta moción non é imposta polo partido, sino que é nosa, completamente autóctona, e xa digo, é unha idea que partiu precisamente de casos concretos de gandeiros que foron os que non lo propuxeron. A non nos pareceu mal e ao noso que fixemos foi coller a normativa actual, é dicir, a ordenanza actual, e creo que o documentamos bastante ben. Hai presentado un anexo de 29 páxinas, eu non sei cantas máis páxinas quere que lle meta o señor alcalde aquí a través desta moción. Nós collémola un pouco como idea, non fixemos cálculos, porque nós tampouco non temos todos os datos, pero si nós fixemos unha redacción de unha proposta e presentamos exemplos para que se vexa que realmente si existen non son textos inventados, están collidos literalmente dos outros concellos, non? Ademais non modificamos nada e creemos que esa forma de vincular ao mellor o que é a creación de emprego sí que é unha cousa do Concello, que é algo que nós evidentemente non estamos nin capacitados nin nos compete. Eso creo que tería lugar despois, pois, nunha comisión posterior, estudiar este tema e concretar exactamente como se repartiría esa bonificación, como se concretaría esa bonificación, nada máis. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada cos votos en contra do Goberno e os votos a favor do Partido Popular. O punto 7 da orden do día é unha moción do BNG para a defensa da atención primaria en Arzúa. Ten a palabra Lucía López, portavoz do BNG. Ben, grazas e boa tarde a todas e todos. Desde o Grupo Municipal do BNG traemos esta moción en defensa da atención primaria nun momento no que calquera de nós podemos comprobar facendo un exercicio moi sinxelo, collendo a aplicación do móvil que temos do Sergas e comprobando que próxima cita poderíamos sacar no Centro Médico de Arzúa e comprobaremos que a lista de agarda ou o tempo de agarda para poder obter unha cita médica chega a estenderse nalgúns casos até un mes, non? Desde logo, desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que esta é unha situación insostíbel e que ten consecuencias directas sobre a nosa veciñanza e que ten tamén responsáveis directos, non? Desde o Goberno da Xunta de Galiza. En ese sentido, presentamos esta moción. Para alén disto, temos tamén unha circunstancia, un período, non, por diante, como ven agora cos feriados da vindeira semana, todo o que comeza, non, a facerse chegar de visitantes polo medio do Camiño de Santiago, ademais, o noso concello que comeza a incrementarse agora a partir destas datas, e iso tamén implica unha maior saturación no Centro Médico de Arzúa, é algo que a veciñanza xa ten demandado, non, en moitos anos anteriores, mais que segue sen dárselle solución, non, a ese reforzo de persoal no centro médico, tendo en conta como se chega a multiplicar a poboación de Arzúa nestes períodos máis, digamos, non lectivos ou vacacionais, e tamén o que iso afecta, non, a atención médica en Arzúa, non?
Por ese motivo, pois, presentamos esta moción. Vou a proceder a ler os acordos, porque creo que son de interese para a veciñanza, sobre todo que nos poida estar escoitando, porque a diagnose da situación creo que todas e todos a coñecemos e creo que é bastante difícil, non, de tapar a realidade con un dedo, malia que o Partido Popular pois moitas veces queira facelo precisamente pois para tapar a neglixencia da responsabilidade que ten na Xunta de Galiza fronte do Sergas. Por tanto, os acordos, en primeiro lugar, instar a Xunta de Galiza e o Sergas a cubrir de maneira inmediata todas as ausencias do persoal sanitario no Centro de Saúde de Arzúa, incluídas as derivadas de reducións de xornada, baixas ou vacacións. En segundo lugar, demandar o reforzo urxente do cadro de persoal de atención primaria en Arzúa, garantindo un número suficiente de profesionais para atender a poboación en condicións de calidade e sen demoras inasumíveis. En terceiro lugar, exixir a redución das listas de agarda en atención primaria, establecendo mecanismos que garantan citas nun prazo razoábel. En cuarto lugar, reclamar a mellora das condicións laborais do persoal sanitario, reducindo a elevada taxa de eventualidade e apostando por contratos estábeis que permitan atraer e fixar profesionais. En quinto lugar, solicitar un plan específico para zonas con alta afluencia estacional, como Arzúa polo paso do Camiño de Santiago, que contemple reforzos asistenciais nos períodos de maior demanda. E, en sexto lugar, instar a Xunta de Galiza a asumir as súas competencias en materia sanitaria, evitando desviar responsabilidades e garantindo unha xestión eficaz e suficiente do sistema público de saúde. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que a sanidade pública é un ben colectivo que temos que salvagardar, que é o que permite que todas e todos poidamos ser atendidos en igualdade de condicións nun ámbito tan sensíbel como é a saúde das persoas e que poidamos ser, xa digo, atendidas e atendidos no sistema público sanitario independentemente dos euros que teñamos, non, nos petos, non? E nese sentido, pois, solicitamos pois o apoio da unánime da corporación diante dunha problemática que é compartida polo conxunto da veciñanza e que entendemos que non ten discusión, máis nada. Señora PSOE. Totalmente de acordo. Supoño que o que vivimos en Arzúa o vivirán no resto de Galicia, porque, bueno, o Sergas neste tema está funcionando malísimo. Estamos vendo todos que nos poñen unha cita, que pedimos hoxe unha cita, e polo menos por unha semana non nos están dando unha cita. Claro, pola precariedade, máis polo escaso personal e por un montón de motivos que, bueno, que acaba de dicir a compañeira Lucía. E deste xeito, pois, que pasa? Que se a min ou a calquera persona nos están dando unha cita por unha semana, non imos agardar unha semana se temos unha doenza e que facemos? Imos todos ao PAC. E que pasa no PAC? Que é unha aglomeración tremendísima. E agora, co tema bueno, de que empeza xa o tema do Camiño de Santiago, empeza a vir xente para Arzúa, empezan a temporada estival que se aglomera o PAC totalmente, porque a xente, pois eso, ou vai a Santiago ou a urxencias ou vai aquí ao PAC, porque non hai forma de ter unha cita normal e con tempo no que é na atención primaria. Está todo moi, bueno, moi que, sobre todo, a xente, coñezo moita xente maior que realmente o está pasando moi mal porque te están dando citas a moi tarde. Moi tarde que non é, o sea, non é normal porque na maioría dos casos ten que buscar outra forma de non ir á atención primaria. E despois hai os colapsos que hai. Por lo tanto, bueno, nos imos votar a favor desta moción, evidentemente. Alternativa por Arzúa. Nós imos a votar a favor e como este tema pois xa que xa se ten falado varias veces aquí neste pleno tampouco me vou estender máis, só facer unha pequena puntualización de que normalmente cando falamos de citas ou de que se pospoñen ou que se tarda moito sempre falamos de citas presenciais, pero é que últimamente está habendo tamén bastante problema, porque bastante non, moito problema para que se dé a cita para a renovación da medicación. Sí. O cal tamén é suficientemente grave porque hai medicación coa que
A veces non podes pospoñer ou non podes pasar. E estáse convertindo nun verdadeiro problema porque hai xente que o está comentando. Partido Popular. Pois o primeiro que cómpre dicir é que nesta cuestión hai que falar con rigor e non con consignas. A moción do BNG tenta instalar a idea de que a atención primaria en Arzúa está totalmente desatendida, pero eso non é certo. Primeiro, as 5 prazas de medicina de familia están ocupadas e están activas. O PAC está completamente cuberto por 4 profesionais e a pediatría tamén está en activo. Por lo tanto, non estamos ante un centro sin facultativos nin ante un punto de atención continuada sen cobertura. Pero, se ainda así se reclaman máis profesionais sanitarios, por favor, hai que ser honestos e non ocultar información, porque aquí hai que introducir o segundo elemento que ademais o BNG coñece perfectamente, pero non quere admitir, é que a falta xeral de médicos, xeral me refiro a toda España, en determinadas especialidades, e sobre todo os médicos de familia e pediatras de atención primaria, é un problema común a todas as comunidades autónomas aquí en España. É máis, nós tivemos aquí a oportunidade de presentar mocións neste sentido para intentar solucionar este problema e pedirlle ao Goberno central que actúe frente a esta falta de médicos. E os que están aquí do outro lado da bancada ríanse porque decían que non era cuestión nin do Ministerio nin que había tal problema. E veuse nas folgas que houve de médicos recentemente en toda España e evidentemente non era un problema de aquí de Galicia, sino que por desgracia é un problema xeral. E dito isto, pois esa falta de médicos de todas as comunidades, pois que ese realmente é o fondo da cuestión, non é un problema exclusivo de Arzúa nin de Galicia, senón que é unha dificultade estrutural e que impide, en moitos casos, pois, atopar profesionais disponibles para cubrir precisamente esas baixas, para cubrir as vacacións, as ausencias ou reducións de xornada. É un problema ao que o Goberno de España pois, non parece que este por poñer solucións efectivas, pese a todas as reclamacións existentes por parte da Xunta, igual que de outras comunidades autónomas, incluso do mesmo signo político, e o BNG pois, non lle quere reclamar, ou parece ser que non lle quere reclamar aos seus socios en Madrid. E o terceiro elemento é a folga, que hai que tratar con responsabilidade e hai que respetar tamén o dereito, evidentemente, dos profesionais a mobilizarse e a defender as súas condicións laborais, pero tamén hai que dicir que a folga ten un impacto directo sobre a actividade ordinaria e sobre as demoras, evidentemente, que, por tanto, non se pode coller este contexto excepcional e presentalo como unha fotografía estrutural permanente, ni moito menos. De feito, a Xunta de Galicia, falando da folga, informou onte, 25 de marzo de 2026, de que o acordo co sindicato Omega, que é o mayoritario, no que a medicina aquí en Galicia, pois permitiu desconvocar a folga indefinida, iniciada o 2 de marzo, e que está cifrada en 72.124 consultas suspendidas, efectivamente, durante ese período. Isto confirma precisamente que parte importante da atención asistencial pois, esta semana estaba ligada a ese contexto de paro, de folga, e que non pode empregarse como unha proba illada ou unha suposta inacción total da administración. E un paro, por certo, que hoxe secunda o Sindicato Nacionalista CIGA, que lonxe de manifestar vontade para chegar aos acordos, pois prefire manterse a marxe do pactado, xa que entre a Xunta de Galicia as 6 forzas sindicais para a mellorar entre as 6 forzas sindicais para a mellor atención primaria da Xunta de Galicia, pois chegaron a un acordo e a CIGA pois, prefire manterse a marxe. A explicación, pois seguramente son motivacións puramente políticas e non sanitarias ni laborais siquera. A Xunta de Galicia demostra así o seu talante negociador, capaz de parar as folgas, a diferencia do Goberno de España ante as folgas por reforma do Estatuto Marco, que están a impactar de xeito brutal na atención sanitaria e que se presta aos cidadáns en os tempos de acceso. Unha folga de facultativos contra o Estatuto Marco que promove o Goberno de España ante a cal a ministra se limita a estar de brazos cruzados e o BNG totalmente impasible, sen reclamar nin recriminar nada ao goberno amigo de Pedro Sánchez. Porén, o BNG prefire a queixa cargar contra a Xunta de Galicia, pese a que non ten competencias nin capacidade para frear eses paros de facultativos contra o Estatuto Marco. É dicir, é a nivel nacional. Por iso, o enfoque correcto non é negar que hai dificultades, senón negar o alarmismo interesado. Non é certo que haxe abandono do centro, nin que o PAC este desmantelado, ou que se é un problema complexo, non o negamos, no que coinciden reducción de xornada, falta xeral de médicos disponibles e o impacto extraordinario dunha folga. En calquera caso, a atención está garantida en todo momento.
non tamén como se desexaría nos momentos de folga, evidentemente, pero si, ademais, fronte a este relato de parálise hai que poñer enriba da mesa as mellores postas en marcha pola Xunta de Galicia e a partir de abril, a partir do 1 de abril concretamente, entrará en funcionamento unha consulta compartida de psicología clínica con Melide, para reforzar a atención á saúde mental da poboación de Arzúa, o que evidencia que o sistema segue incorporando recursos e servizos novos tamén ao ámbito rural. E iso encaixa coa orientación xeral anunciada pola Xunta de Galicia, que ven reforzando a atención primaria, a asistencia domiciliaria e os programas específicos para o rural dentro da súa planificación. Por lo tanto, convidamos ao BNG a deixar o alarmismo e a demagoxia, a situar os intereses da cidadanía por riba dos intereses do partido e demandar, como ven facendo a Xunta de Galicia, medidas eficaces por parte do Goberno de España para poder paliar o déficit de profesionais en atención primaria que están a afectar a atención que reciben os pacientes nos centros de saúde da comunidade. Nós, o luns, presentamos unha redacción que era unha emenda a esta moción do BNG, nos aceptou. Nos entendemos que esta moción da cual está redactada non é fiel á realidade, e como non se aceptou a proposta que nos presentábamos, pois nos vamos a votar en contra desta moción. Da remate cuestiósta. Bueno, Non, no. A ver, non sorprende para nada esta resposta do Partido Popular. Despois do bulo presidente Rueda no Parlamento galego, temos aquí en Arzúa o bulo concelleiro Rivadulla para ilustrar a veciñanza sobre que o centro de saúde de Arzúa está perfectamente, está todo estupendamente. Xenial, paréceme perfecto que vostede lle conteste iso á veciñanza cando pode comprobar nas súas carnes o mal que está o centro de saúde de Arzúa e as dificultades que están tendo para acceder a citas non só presencial, como ben dicía José Luís, senón mesmo para conseguir unhas receitas. Ese é o nivel no que está o Partido Popular de Arzúa. Pero gustaríame responder algunhas cuestións, porque efectivamente vostedes presentaron unha emenda tamén me gustaría clarificar algunhas cuestións desa emenda, non? Porque nesa emenda vostedes falaban de que hai un problema, non? Coa taxa de reposición. Efectivamente, o BNG está de acordo con que se derrogue esa taxa de reposición e así o ten defendido en todas as institucións nas que está. A pena é que o Partido Popular non se lles acordou cando estivo M. Rajoy gobernando na Moncloa, que o puido facer e non o fixeron. Ao contrario. Sobre as prazas do MIR, ben, o Ministerio, como vostede debería ben saber, nese argumentario que lle escribiron, as prazas que se están concedendo actualmente ás comunidades autónomas son as que as comunidades autónomas demandan, non? E, ademais, tamén quero preguntarlle ao Partido Popular para que queren formar máis persoal MIR se despois non nos van a contratar aquí, que é o que arroxan os datos, non? Porque máis da metade dos MIR de familia e de medicina comunitaria que se formaron en Galiza nos últimos anos non quedaron a traballar aquí en Galiza, non? Hasta o punto de que a propia Consellería xa traballa ca previsión de que non vai ser capaz nin de reter a metade dos MIR que se formen aquí en Galiza. Esa é a realidade. Sobre os procesos de estabilización, bueno, vostedes o único que fixeron foi crear unha nova categoría que lle chamaron facultativo especialista en atención primaria, coñecido no gremio como FEAP, que iso lle supuxo precisamente unha convocatoria de folga por parte de todos os sindicatos no mes de novembro, e a Consellería o que tivo que acabar facendo é comprometerse a eliminar esa categoría. O BNG sempre estivo en contra desa categoría de FEAP porque o único que fai é precarizar as condicións desas médicas e, pola contra, pois están levando as oposicións a ritmo caribeño. A oferta de prazas de medicina de familia que sacaron no 2021, repito, estamos no ano 2026, aínda está sen acabar de resolver a día de hoxe. E como comentamos na exposición de motivos da moción, temos un 54% do persoal de enfermería e un 48% do persoal médico do Sergas que neste momento é persoal eventual. Esa é a realidade da precariedade que vive o persoal médico do Sergas. E iso tamén, evidentemente, conleva que esas traballadoras e traballadores pois exerzan o seu dereito á folga. Esa é a realidade.
A Xunta de Galiza ten as competencias exclusivas, como vostede ben sabe, en materia de organización tanto de recursos humanos como de contratación en todo o que ten a ver coa sanidade. E vostede, bueno, pois derivando a responsabilidade ao Estado, o único que fan é recoñecer a inutilidade da súa consellería, señor Rivadulla. Iso é así. Vostede sabe que teñen as competencias exclusivas en materia de sanidade e, por tanto, é o Partido Popular o responsábel da planificación, do dimensionamento e da contratación do persoal sanitario neste país e, se non se fixeron as cousas ou non se quixeron facer, pois aí está o resultado. E todo o demais é botar balós fora. E tamén hai un punto 3 que me fixo bastante graza na emenda que vostedes presentaron, porque instaban así, dicía algo así como instar a Xunta a facer un seguimento. Home, estaría guai, xa utilizo ese termo, que ademais de facer un seguimento, pois se fixese un reforzo do persoal sanitario. Eso sería bastante útil, non, neste contexto, para alén de que vostedes fagan a técnica do avestruz cando efectivamente ven que hai un problema que é asumido en unha inmensa maioría da poboación que é consciente do problema que temos na sanidade pública galega, que o sofre nas súas propias carnes, e vostedes pois utilizan a técnica do avestruz agochando a cabeza e amosando a súa incapacidade e querendo desviar a atención a Madrid, como se vostedes non tiveran ningunha responsabilidade. Por tanto, non imos aceptar, loxicamente, esta emenda, que o que quere é precisamente pois quitarse responsabilidades de riba o Partido Popular, que, por outra banda, pois con toda esta política, o único que está levando é a sanidade pública galega a unha situación límite e, desde logo, no BNG sempre nos imos plantar diante desta circunstancia. Alguén quere unha segunda intervención? Xa a PSOE. O Partido Popular, pois, aínda non, como ben dicían, non está de acordo ou non é coñecedor de que as competencias en materia de sanidade as ten a Xunta, non as ten nin Pedro Sánchez nin o Bloque, neste caso. Porque parece ser que agora a culpa de que o centro médico e toda estea deteriorado, que a culpa de Pedro Sánchez e do Bloque, según acabas de decir. Pois mira, ti, que suerte, non? Parece ser, Rafa, que non sabes exactamente porque están os médicos en folga e porque fixeron folga pola reducción, pola acumulación de guardias, polo cambio forzoso de traslados, por un feixe de historias e outras, e pola reducción das cartillas de número de pacientes. Unha desas cousas é por iso non, porque fixeron a folga. Non ten nada que ver o Goberno central, nin o Bloque, nin Pedro Sánchez. Sabes ti perfectamente, porque xa trouxeches varias mocións co tema trouxestes, co tema do tema dos médicos, da sanidade, que era todo as deficiencias que hai nos centros médicos de Galicia, que é culpa de Pedro Sánchez, e sabes perfectamente que non é así. Por lo tanto, un pouco hai que lembrar ter en conta que o Sergas non o xestiona Pedro Sánchez, o xestiona a Xunta. Alternativa por Arzúa. Bueno, a ver, que fácil é, non sei, gobernar botándolle a culpa sempre aos demais, é dicir, o Partido Popular goberna na maioría das comunidades autónomas. Todo o que pasa neste país sempre é culpa de Pedro Sánchez. Incendios, culpa de Pedro Sánchez. A situación da sanidade, culpa de Pedro Sánchez. Todo, sempre culpa do goberno central. Hai un dato que é demoledor para todo o que estás dicindo, que é que Galicia é a comunidade autónoma que peor puntúa a atención primaria. Entón, non será culpa de Pedro Sánchez, será culpa de que os galegos teñan esa visión tan negativa da atención primaria, será culpa do goberno autonómico. Hai algo que sí que polo que estiven vendo, que sí que é que incrementastes o orzamento.
pero iso non se reflexa en resultados. Entón, será sinal de que o incremento orzamental non é o problema, sino que está na organización e na planificación e na xestión, que é o que lle corresponde ao goberno autonómico a través do Sergas. Entón, intentar sempre botarlle a culpa de todo o que pasa nas comunidades autónomas onde se goberna o goberno central, pois é moi fácil. E é certo que hai moita xente que lle cola, entón, pois, non sei, hasta que non lle cole. Partido Popular. Sí. Di o BNG que Rajoy deixou, parece ser, deberes sen facer, pois eu quero lembrarlle ao BNG que leva o PSOE 7 anos instalado na Moncloa e ben podía facer os deberes que Rajoy deixou sin facer, que ademais é socio do BNG. E non, evidentemente non está todo perfecto, como decía Begoña, recoñece que nos presentamos aquí xa varias mocións nese sentido, de buscar unha solución á falta de profesionais que, repito, non é só de Galicia, sino que é de todas as comunidades autónomas, 17 que hai, 17 que teñen problemas. Máis houbera, máis tendrían problemas. A proba está nas mocións que presentamos nós, en as que reclamamos unha solución a esa falta de profesionais. Mocións as que se negaron a apoiar tanto o BNG como o PSOE como a Alternativa por Orzo. E repito, as comunidades autónomas teñen competencia sobre esa falta de profesionais. E, ademais, en cuestión sanitaria, tamén teñen a responsabilidade principal. Eu quero vos lembrar cando estábamos co problema do COVID, cando, ata que non tiñan as cousas claras no Ministerio sobre quen tiña que comprar mascarillas ou como facían para comprar as mascarillas, todas as comunidades autónomas non podían facer absolutamente nada. É dicir, de arriba hacia abaixo, o primeiro principal é o Ministerio de Sanidade. E a partir de aí, pois sí, as comunidades autónomas xestionan a parte que lles toca. Pero hai cousas as que non poden chegar. Poderán axudar en algo, pero hai cousas que non poden chegar. E os momentos máis críticos coinciden sempre cas folgas, ou polo menos aquí en Arzúa e nos outros centros pois tamén pasou o mesmo. Pois habría que preguntarlle ao sindicato da CIGA, sobre todo, como é que teño un calendario un pouco particular e parece ser que un pouco electoralista, e será que estas protestas teñen máis que ver con tema puramente político que coas necesidades e problemas reais. A folga debe ser en Arzúa, sei que nada máis, sei que o resto de Galicia, sei que o resto de comunidades non tiveron folgas, non? É dicir, o problema só está aquí no Concello de Arzúa. A falta de facultativos, sí. Que pasaría se houbese o doble ou o triple? Begoña, decías que había unha serie de problemas e que non era falta de profesionais, que como se xestionaba a atención aos pacientes e demais. Ti crees que co doble de facultativos ou triplo de facultativos teríamos os problemas? Quero dicir que non ten absolutamente nada que ver a falta de facultativos cos problemas que, evidentemente, estamos a falar sempre do mesmo tema. Hai cousas aparte que non nego que haxa puntos de mellora, pero basicamente estamos a falar de que faltan profesionais. É un problema estrutural. E se hai unha responsabilidade daqui da comunidade autónoma, entendo que é unha responsabilidade compartida por todas as comunidades autónomas que tamén teñen as súas universidades, evidentemente, e ao mellor algo poden facer aí, pero é un problema estrutural, repito. E a José Luis, bueno, pois eu quero dicirlle que as medicinas, se as pagas, pois xa se adelantan na farmacia e despois pois che devolven os cartos e sí, evidentemente os traballadores teñen dereito a facer unha folga, pero bueno, isto non é unha cuestión de urxencia vital, pero teñen todo o dereito. Esperemos que co tema dos acordos co principal sindicato e cos demais sindicatos, pois se poña fin polo menos a gran parte dos problemas que hai agora mesmo. E outra cousa máis, sempre dicides que nós buscamos a culpa nos demais, pois eu quero lembrar que aquí o Concello sempre fai o mesmo. Resulta que aquí as cousas que non fai o Concello, que non atende o Concello, parece ser que son sempre culpa da Xunta de Galicia. Solo decir. Sí. Que ti mismo te contradís, porque empezaches a túa intervención ao principio de todo, non esta última, xa anterior, de que o Centro de Saúde de Arzúa ten todos os profesionais, está perfectamente tal, e por outro lado estás dicindo que faltan profesionais. Si en Arzúa está todo tan ben que temos médicos de sobra e toda a historia, como dixeches ao principio, e agora pero estamos vendo que dan cita para, non sei, é que eu fai unha semana que pedín e daban para despois da Semana Santa. É É dicir, suerte. en Tes suerte porque a mí non me dan para todo o mes. sí, pero é que despois Pero
dicindo que Inás se pospoñía. É dicir, pois é que ti mismo te contradís. É só para dicirche que te estabas contradicindo. É dicir, que se hai personal suficiente, pois non será problema de... Pero que antes da folga existía xa o problema, non é a folga. É dicir, pois logo non está tan... como Lucía, os médicos. O Estado. o PNG, para rematar a... Bueno, eu insto o señor Rivadulla a que saia vostede aí fora e que lle diga ás veciñas e veciños que no mínimo até 15 de abril non poden ter acceso a unha cita para as súas fillas e fillos, que o Centro Médico de Arzúa está perfectamente dotado, que está moi ben, todo isto que dixo na súa intervención inicial, e que todo o persoal médico está cuberto. Eu insto a que saia aí e que llo diga, porque hai que ter moito valor para facer eso, hai que ter moito valor, señor Rivadulla. Vostedes normalizaron non cubrir as baixas do persoal, nin as ausencias, e o que fan con iso é sobrecargar o persoal. Xa llo dixen na intervención inicial, os cupos que ten o persoal neste momento son imposibles e, ademais, os contratos son precarios. Por iso están en folga, señor Rivadulla. Vostedes expulsan o persoal médico e os profesionais da sanidade pública galega da sanidade pública. Estános expulsando coa súa política. E os profesionais non son máquinas, igual que as veciñas e veciños e as persoas doentes non son números, señor Rivadulla. Para rematar, a situación actual non é algo casual que xurdira da nada, nin algo inevitável, era algo que xa se vía vir, que os profesionais xa o viñan advertindo desde fai moitos anos e vostedes decidiron, xa digo, facer a técnica da avestruz, mirar para outro lado. Por que? Por inútiles? Haberá quen pense que por inutilidade. Eu, persoalmente, e o BNG pensamos que porque vostedes ideolóxicamente teñen un desmantelamento planificado da sanidade pública galega. Porque vostedes e non ningún outro goberno, nin outra forza política, senón vostedes que levan 17 anos gobernando a Xunta de Galiza, tiñan a obriga de prever, de organizar e de investir na sanidade pública galega. E vou repetir iso, investir, porque vostedes escolleron non facelo. E á vista están os orzamentos da Xunta. E á vista están o que tanto e tanto se leva demandado por parte das e dos profesionais e as asociacións de pacientes do Servizo Público Galego de Saúde. E até aí podo ler. Todo o demais, calquera persoa que nos este escuitando sabe que todo o resto do que vostede está relatando é bulo, é verborrea para intentar ocultar unha realidade que non se tapa o sol con un dedo, señor Rivadulla. Bueno, vamos someter o punto este á votación. De todos modos, quero dicir que me alegra moito por o Partido Popular, porque é un síntoma de que vostedes gozan de moi boa saúde. Alégrome, de verdad, que teñan saúde. Os que desgraciadamente non temos tanto somos conocedores de todos estes problemas que se agarran a expoñer aquí. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada a moción cos votos a favor do Grupo de Goberno. O seguinte punto de orden do día é dación contra de decretos. Non sei se hai algún comentario, se non pasamos antes de rogos e preguntas. Hai dos mocións. Sí, xa. Dúas mocións de urxencia. Unha do Partido Popular, ten a palabra o Partido Popular para defender, para expoñer a urxencia da moción. Ben, a ausencia desta moción de pronunciamento do Pleno sobre a situación de Oriente Medio, especialmente Irán, está plenamente justificada pola gravidade e actualidade dos feitos que aborda. Estamos a falar dunha situación internacional en constante evolución, con un impacto directo na estabilidade global, na seguridade europea e tamén nas consecuencias económicas que xa están a afectar as familias e empresas
a todos os niveis. Non se trata dun asunto afastado nin alleo á realidade local, as decisións en política exterior, especialmente nun contexto de conflito en Oriente Medio e co papel de Irán como actor desestabilizador, teñen repercusións inmediatas en cuestións como o prezo da enerxía, a inflación ou a actividade económica que afectan directamente aos veciños da Arzúa. Ademais, estamos ante feitos recentes, cunha escalada de tensión ou a resposta política do Goberno de España que está xerando preocupación e debate público e é responsabilidade das institucións, tamén dos concellos, posicionarse con claridade en defensa dos dereitos humanos, da democracia e da estabilidade internacional. Aprazar este debate suporía ignorar unha realidade que está a acontecer agora mesmo e perder a oportunidade de que este pleno se pronuncie no momento no que é necesario facelo. Por todo isto, consideramos que concorren razóns máis que suficientes de actualidade, relevancia e interese público para justificar o carácter urxente desta moción e solicitamos o voto favorable á súa urxencia para poder proceder ao seu debate e votación. Abrimos un turno de intervencións para motivar solamente o voto a favor ou en contra da urxencia. Non vou a urxencia, porque parece, bueno, non nos contas nada de Trump, nin nada na moción, nin de Israel, nada deso non falamos, non? Non creo que sea unha moción urxente para ir a ningún pleno. Eu, desde logo, que, bueno, xa sabemos que vos estades a favor da guerra, desde o Partido Socialista non estamos, xa o demostramos ben demostrado, polo tanto, eu non vou votar a favor desta urxencia, pero nin de broma. Nos vamos a votar en contra tamén, é dicir, hai moitas razóns, pero a principal é falta de competencia municipal, é dicir, a política internacional non nos corresponde a nós, sino ao Goberno Central e á Comunidade Económica Europea e o pleno municipal debe priorizar. Faise aí unha pequena mención que sí, que efectivamente tal, pero bueno, eu votaría a favor si viñera unha moción, pois dicindo, pois debido á guerra, pois fai falta, non sei, reforzar as axudas de emerxencia, por exemplo, no Concello, ou priorizar provedores locais para fortalecer a economía local. Eso sería concretar, ahora facer aí unha proposta, unha disquisición en contra de Irán, sobre todo, porque, como di Begoña, Netanyahu e Trump non aparecen por ningún lado, e con eso non quero dicir que estea a favor do réximen iraní, pero vamos, aquí a guerra empezaron a outros. Bueno, e aí o deixo xa. Eu porque non é competencia municipal. Venga. Nós tampouco imos apoiar a urxencia desta moción, vouno a resumir moi brevemente. Alentar o delirio de escalada belicista imperialista que o Partido Popular defende só leva ao sufrimento da cidadanía, tamén da cidadanía galega, xa o estamos vendo, comezando por todas as afectacións a nivel da carestía da vida que xa están tendo un impacto e que inda se prevé que vaian a máis. E só, bueno, concluir con unha mensaxe que creo que deberamos de, bueno, enarbolar neste tempo, xa digo, de delirio o que o Partido Popular está entregado non á guerra e si á paz. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Queda rexeitada a urxencia cos votos en contra do grupo de goberno. Hai outra moción de urxencia presentada polo grupo de goberno que é de apoio ao sector lácteo galego. O Arzúa é eminentemente un concello agrogandeiro no que a produción do leite pois é primario no noso concello e, bueno, eu vou a expoñer porque consideramos que é urxente, porque despois, se pasa a urxencia, pois debatiremos a moción.
porque está afectando a moitos gandeiros a baixada do precio do leite, o date o peso histórico e económico do sector gandeiro e lácteo no noso territorio, que además forma parte da identidade da nosa produción exterior, nomeadamente a través do queixo Arzúa Ulloa da Festa do Queixo, e o produto lácteo, o precio do leite en orixen continúa fixándose fora do noso país e a maiores, a actual conxuntura marcada por un encarecemento a custos da produción que xa se viñan destacando últimamente, pero ahora con motivos da guerra pois van a máis, por eso presentamos esta moción de urxencia para se acepta a urxencia debatir e facer unhas propostas sobre a mesma para, na medida posible, mellorar o sector leiteiro do Concello de Arzúa. Non sei se algún grupo quere motivar o voto a favor ou en contra da urxencia. Ben. Se presentan aquí unha serie de cuestións sobre o que a moción, unha serie de puntos de acordo, creo que son 2, 3, 4, 5 puntos exactamente, e eu quero dicir que nós sí estamos de acordo a apoiar o sector primario. De feito, quero recordar que no pleno ordinario pasado si presentamos unha moción que se votou en contra e agora, sorprendentemente, pois vexo que aquí o grupo de goberno si aproveita a ocasión para coller a pelota e apuntarse un tanto. Nós non estamos de acordo coa urxencia desta moción polo seguinte: nós estamos de acordo con que hai cosas aquí que hai pendentes de mellorar, pero, casualmente, eu non sei se é que non presentou, pois non estaba ben actualizado e non estaba ao tanto do que estaba a pasar, pero a Mesa de Interlocución Sectorial xa se reuniu a Consellería de Medio Rural o mércores da semana pasada coas principais compañías lácteas con actividade en Galicia para precisamente tratar o tema de prezos e contratos actuais. Tamén se comentou na mesma que se pedía ao Goberno Central unha inspección exhaustiva dos contratos e a posta en marcha da Comisión Nacional de Mercados e Competencia pola entrada destes excedentes, que si hai excedentes que están vindo de outros países sin garantía, se pedía que ademais veñen da Unión Europea, de países da Unión Europea, a Xunta é completamente consciente, se lle pediu á Comisión Nacional de Mercados e Competencia que actuara en consecuencia. Tamén así o pediron os sindicatos. Outro punto, o Observatorio do Sector Lácteo de Galicia está activo. Perdón, un momento, Sí, por favor. que pasa? Xa llo dixen en máis plenos e expliquei ahora a súa intervención, doulle a palabra para expoñer se é urxente ou non para debatir a moción. Se aproba, se acepta a urxencia da moción, despois terá a palabra para debatir sobre a mesma. Entón, adátese ao que di o regulamento de expoña por o que vostedes consideran que é urxente ou non é urxente. Ben, pido que me aclare o señor secretario se realmente temos 3 minutos para argumentar tanto os que están a favor da urxencia como os que estamos en contra da urxencia, que creo que podemos facer uso de 3 minutos. Non, os 3 minutos creo que non pasaron. No he contado el No. tiempo. No he contado non el tiempo. Bueno, cronometrado. pero pois que diga o secretario. Independientemente del tiempo que se tenga para la intervención, tiene que centrarse en la motivación de la urgencia o no. Eso está claro. Pero a miña xustificación é dicir que punto por punto, os puntos que están aquí xa están en marcha. Os puntos, eu cando expuxen a modificación, o motivo da urxencia, eu non debatín os puntos, pero se vostede quere seguir saltándose o regulamento, pois no debate despois da moción, no caso de que pase a urxencia, pois xa terá feita a súa exposición, saltaremos ao Partido Popular. Vostede faga o que considere. Se quere expoñer o motivo do seu voto a favor ou non da urxencia, pois faga. Simplemente unha cousa, eu pretendía argumentar que todos estes puntos que están aquí xa están en marcha, xa están tratados, non están pendentes de realizar, non están pendentes de levar a cabo. Era a miña justificación eso, argumentar como punto por punto e a máis con datas, pois evidentemente isto non ten ningún sentido. Por eso creemos que non é urxente. Creemos que é un tema importante, pero non é urxente, porque estamos tratando mocións urxentes. Se o que non nos gusta é o sistema que hai aquí de dividir ou aceptar que é urxente ou que non é urxente.
vese que o que está presentado polo PP non é urxente e o que está presentado polos outros grupos si é urxente. Si ese é o sistema que vai seguir aquí o Goberno e se ainda por encima me está dicindo que non vamos poder argumentar posteriormente, eu creo que a única solución é coller e levantarnos e marchamos e o que queda de rogos e preguntas pois xa registrarei e punto, porque se nos está negando a debatir, se nos está negando a participar neste pleno, pois collemos e marchamos. E nada máis, boas noites. Explicoullo claramente, xa llo dixen eu, e explicoullo claramente o secretario. A intervención é para motivar a urxencia ou non urxencia, non é para defender ou posicionarse en contra da moción. Votos a favor da urxencia, votos en contra, queda aprobada a urxencia cos votos a favor do grupo de goberno. Temos votado a favor de urxente. Bueno, pois entendo que podemos seguir ca moción. Sí. Ten a palabra o PSOE. Eu quero facer unha aclaración aquí deste espectáculo que estamos vivindo neste momento no pleno con esta espantada do Partido Popular marchándose do pleno, que para o Partido Popular parece que non é urxente que as gandeiras e gandeiros galegos vayan cobrar ata 8 céntimos menos a partir do vindeiro mes de abril. Eso non é urxente. Bueno, estupendo, señores do PP. En a palabra o PSOE. Claro, porque estábamos expoñendo, como dixemos, unha exposición porque era urgente ou non, non estábamos aínda, agora é cando se vai debatir a moción, non antes. En fin, bueno, desde o PSOE está claro que imos votar a favor desta moción porque creemos que, ademais, o sector lácteo é un dos sectores máis importantes económicos do noso concello, a parte do turismo. Por suposto que o tema da repercusión negativa que pode ter o tema da ahora mismo, do tema da guerra, disto todo, pois pode ter, bueno, repercusións moi negativas para un dos sectores máis importantes, non que do noso concello, que a economía do noso concello, que é o sector gandeiro, non? Arzúa, bueno, pois, como todos sabemos, é un dos concellos de Galicia onde máis sector lácteo hai, onde máis donde máis xente se adica ao tema da gandería e da agricultura. Por tanto, vemos moi importante que tomemos unha solución a este tema relacionado co noso produto, que é o leite. Alternativa. Bueno, nada, eu dicir que queda un ano máis ou menos para as eleccións, que vamos ter que ir acostumbrándonos a este tipo de espectáculos e eu creo que realmente o que non quería o PP era deixar constancia do seu voto negativo á moción, dado o tema que se trataba. Entón era moito máis fácil decir, non nos deixan, non nos aceptan ningunha urxencia, vámonos, e se xa non votamos, e xa quedamos e por encima culpabilizamos. Eu creo que esa era a verdadeira estrategia, porque outras veces tenselle votado a favor da urxencia. Tampouco considero que os demais teñamos culpa de que o Partido Popular actual, porque outras representacións do Partido Popular que houve neste concello pois non traían sempre todas as mocións que o partido mandaba, tiveran ou non tiveran máis ou menos que ver con Arzúa. E constame que, sobre todo na anterior legislatura, se deixou ben claro o que era moción e o que non era, e síguese insistindo niso e tampouco temos culpa diso, ou eu non me sinto culpable. Pero bueno, eu creo que a razón fundamental era non deixar constancia do seu voto negativo. E nada, voto a favor porque o que non pode ser é que pois Galiza produza prácticamente a mitad do leite que se produce en España é que sempre se pague menos aos produtores e máximo ahora co incremento de custos co tema do gasoil e dos fertilizantes. Entón, creo que non hai moito máis que Delegado.
Ben, pois a verdade é que é triste ter que presenciar este show bochornoso que fixo o Partido Popular aquí, efectivamente, como ben dixo José Luís, pois para non ter que votar ou que non se lle vexa, non, votando en contra dunha moción que quere defender o sector leiteiro galego e que en Arzúa ten unha importancia moi grande, como todas e todos sabemos. A urxencia desta moción vén motivada de que a partir do vindeiro mes de abril, que comeza a semana que vén, as gandeiras e gandeiros galegos van cobrar até 8 céntimos menos polo seu leite e os custes de produción siguen subindo e máis aínda coas guerras que está apoiando o Partido Popular e que provocan todo iso, todos os incrementos de prezo e a verdade, pois, lamentar, non, que o Partido Popular faga esta espantada, que non nola fai a nós, falla ás veciñas e veciños, e máis en concreto ás gandeiras e gandeiros de Arzúa que tanto din despois por aí defender, é triste ter que presenciar isto, en todo caso, bueno, eu creo que sería importante tamén que se fixese, non, se puxese en coñecemento da veciñanza o contido desta moción para que se saiba, non, os motivos da mesma e o que se defende con ela, que non é outra que defender un sector primario que no caso de Arzúa é fundamental na nosa economía e que é o sustento de moitas familias, foi o sustento de moitas familias e afortunadamente aínda o segue sendo, e o señor Rivadulla que se, bueno, vanagloria moitas veces, non, de que el vive da xente do sector primario, eu penso que lle debería preocupar, porque este paso vai quedar sen traballo. Están denunciando precisamente os representantes do sector que até 700 granxas galegas podían chegar a pechar nos próximos meses con esta baixada dos prezos do leite, pois, bueno, deberíase empezar a preocupar até polo seu traballo. Bueno, pois, non sei se hai rogos ou preguntas. Levantamos a sesión. Así hay que votar, efectivamente, hay que Todos votar. a favor. 7 del grupo de gobierno. No habiendo ruegos y preguntas, no habiendo ruegos y preguntas, se levanta la sesión, ¿no?